Bueno, esencialmente, o logo principal, na miña opinión, foi que se consolidou como tal sistema literario. Organizouse, ordenouse como tal sistema literario. Un exemplo, só un exemplo, probablemente un pouco superficial. Por exemplo, a aparición dunha crítica xa máis asentada, máis profesionalizada, que era, por exemplo, unha das cousas que non había. Por tanto, o sistema consolidouse. Consolidarse quere dicir autorreconeceuse como tal sistema literario propio da nosa nación. E iso pareceme que foi verdadeiramente o mellor que pasou nestes tempos. Os actuais apoios institucionais é que non existen esos apoios institucionais. Unha das cousas primeiras que desapareceu nisto que deron en chamar de crise, que en realidad é unha forma de estafarnos como xa nos teñen afeitos, unha das cousas primeiras que se puxo ao lado do superfluo e do prescindible foi a cultura, precisamente. Por tanto, non hai eso. No noso sistema literario concreto, no sistema literario galego, o primeiro, o imprescindible é que as institucións o consideren como propio. E se o consideren como propio, teñen que facer por el todo o que o sistema necesita para afirmarse, consolidarse, para ter futuro. E un mentiño estaba falando con unha persona de que, por exemplo, a internacionalización do sistema literario galego, é dicir, a presenza do sistema literario galego fora de Galicia é imprescindible, porque non só tens que ser, senón que tens que ser reconhecido tamén por fora. Todo iso corresponde ás institucións. As institucións deron de lado todo o que se relaciona coa cultura, como deron de lado todo o que se relaciona coa educación. Que pretende é que vivamos nun mundo de medo e de ignorancia, porque somos moito máis manipulables. Unha persoa, canto máis medo ten, canto máis ignorante, máis fácil é de manipular. Probablemente por aí é por onde vai. Pero estamos, existimos, somos, e probablemente é o momento de mostrarles que podemos prescindir deles, que podemos facelo, de que este sistema literario existe, ou este sistema cultural, incluso xeral, existe a pesar deles. Por tanto, estamos demostrando que podemos prescindir deles. Pois probablemente é o momento de que empezamos a pensar en que temos que prescindir desas institucións que non nos asisten.